Hola, boas tardes. Bueno, eu tamén vou empezar agradecendo tanto a María como a Manolo a intervención, a Agar por todas as xestións que nos foi axudando. Bueno, eu o meu título xa vou empezar dicindo que é un pouco presuntuoso, o sea, non vamos a pasear, vale? O paseo, en realidad, fixo non creo que Pilar Prieto pola mañán, que eu creo que nos serviu a todos, a min para refrescar un montón de cousas, e para os que non teñades tanto contacto con esta prehistoria recente, bueno, para ver ese abanico, ¿no?, de xacementos ao largo do Neolítico e da do Bronce, desa chamada prehistoria recente. Cando María me chama, bueno, a min viñeronme á cabeza un montón de ideas. Primeiro, non eran ideas, eran malas ideas de uf, como iba a sacar eu todo o material de Montebusel e de Regueiriño, porque Montebusel se excavou no ano 98, o sea, fai 25 anos, e Regueiriño no ano 2003, fai 20. Co cal a miña preocupación en realidad eran os arquivos dixitais. Eu decía, Dios mío querido, o sea, igual hasta teño que facer as fotos a man ou algo así. Pero bueno, no, ao final fun atopando, pero bueno, xa aviso de antemán, porque non sei que calidad serán as fotos, sobre todo, claro, eu traballei nunha pantalla moi pequena, e ahora visto aí non sei o que pasará, pero bueno. Como a mitad da xente que está aquí traballou en Montebusel o Regueiriño, se fai unha idea, que iso sí que foi unha auténtica canteira. Bueno, é o que vos decía antes, o primeiro que empecé a pensar eran eses xacementos invisibles, ¿no?, que ademais a min susto cando escavo Montebusel, estou con meus traballos de investigación, que ademais os centro nese tipo de xacementos. Ese tipo de xacementos, ¿no?, que, bueno, están definidos por todo iso que veis, que vedes aí, bueno. Vaya. No, se o toco. Bueno, o que si permanece é todo isto que xa falábamos naqueles momentos, ese carácter que o define tanto, que é tan complicado de todo isto que estuvo falando hasta ahora, que é a súa naturaleza invisible, esa fragilidade dos restos. Pero o máis importante para min de todos estes xacementos é entender a estratigrafía, e iso é bastante complicado. Por que? Porque os arqueólogos non somos edafólogos, deberíamos de saber un pouco, e algúns intentamos defendernos, pero unha excavación deste tipo sin personas de edafoloxía, como comentaba Ángel pola mañán, realmente é moi complicado, porque nos estamos facendo, digamos, unha caracterización a partir da estratigrafía, digamos, que nos entendemos, pero hai uns procesos posdeposicionais que ocurren unha vez que se abandona ou que morre ese xacemento, como querades chamalo, que son imprescindibles entendelos, porque estamos falando de xacementos que teñen máis de 3.000, 4.000 anos. A formación do solo, Yuri podrá decirme ou se estou equivocada, non, é constante, co cal, o que era un solo nese momento, ahora mismo pode ser un horizonte B, bueno, un B non, porque se forma entre un A e un C, pero ese tipo de cousas, o sea, hai que entendelas. Por iso, se non, iso, temos esas polémicas tamén das que falamos pola mañán, de se meter palas, se non. Moitas veces se mete pala porque a estratigrafía está moi clara. Ás veces é certo que non. Pero, bueno, en todo caso, sin entender a estratigrafía, é moi complicado entender os xacementos. Entón, bueno, eu recordei un pouco todo iso, ¿no?, de aquel traballo de investigación que eu fixera en base a un grupo de xacementos moi pequenos, pero que eran deste carácter invisible, ¿no? Tamén recordei que, bueno, digamos que sabía como os engranases, ¿no?, no laboratorio que traballaba nese momento, que era o de arqueoloxía de paisaxe, no que había uns patróns de asentamento que aplicándoos, ¿no?, con unhas metodoloxías e demais, podíamos ir encontrándolos. Non aparecían solos, evidentemente, pero ademais todos os traballos que fixemos dentro desas obras lineais que se fixeron en Galicia, oleoduto, gaseoduto, bueno, cousas como Faroana antes de parques eólicos, no caso de Roberto, autovías e tal, nos axudaron, bueno, a ir localizando ese tipo de xacementos, pero non porque apareceran porque sí, sino porque había zonas que, digamos, respondían a un patrón de emplazamento e íbamos a por eles, ¿no? Entón, nese contexto, tamén hai que entender un pouco que fai moitos anos, posiblemente se podían facer as cousas mellor, sempre se poden facer mellor, pero hai que entender as excavacións dentro dese contexto, ¿no? Entón, bueno, eu vou falar tanto de Regueiriño como de Montebusel. Montebusel se excava no ano 98 dentro da universidade,
Eu non son a directora de Montebusel, o sea, a mí me chaman para Montebusel, pero non son a directora de Montebusel, o director é César Parcero, o que pasa que tanto Pilar Prieto como a mí nos encargamos da memoria, ¿no? Ela na parte dos materiais e unha parte dos resultados, das secuencias e demais. Era un grupo bastante grande de xente, foi unha excavación que durou casi cerca de un mes. No caso de Regueiriño, o contexto distinto, bueno, tamén para que vexades o que falábamos pola mañá, os contextos son totalmente distintos. É dicir, eu Montebusel os cabo dentro, digamos, do contexto académico, máis académico, pero facendo obra pública, que era nese momento o Grupo Arqueoloxía da Paisaxe, e, sin embargo, Regueiriño os cabo xa cando deis un pouco, digamos, os temas máis vinculados ao mundo académico e investigación, e fago o Regueiriño. Se escava no ano 2003 coa empresa arqueolóxica, con Ángela Cuña, que vichedes pola mañán. Vamos a ir por partes, vamos a empezar por Regueiriño. Bueno, como vichedes antes, están os dous moi próximos. Regueiriño está no Morrazo, Montebusel está en Pazos de Borbén, moi próximos. Vale, moi próximos, a ver, en Galicia, porque tampouco é pequena, non están al lado, me refiro a iso. Bueno, Regueiriño, para entender Regueiriño, o sea, eu quero falar antes do contexto de Regueiriño, que eu creo que é bastante importante. Pilar Prieto xa falou antes deste tema, pero eu creo que é bastante importante recordar que a zona do Morrazo, nos anos 70-80, hai un grupo moi vinculado co grupo de García Lenda, aquí de Pontevedra, ¿no?, que unha serie de xente, investigadoras, investigadores, bueno, creo que eran casi todos homens, a verdad, e moitos aficionados empezan a descubrir unha serie de xacementos moi vinculados cos xacementos, digamos, estes xacementos habitacionais que estamos tratando. Esa xente ten moito mérito porque evidentemente daquela non había obras públicas, co cal eles iban atopando os xacementos, bueno, cando se abrían pistas, aparecía cerámica, etcétera. Eses patróns, digamos, bueno, máis que patróns, esas metodoloxías das que vimos falando. Este plano que vedes aquí está feito un pouco así rápido, pero intentei quitarlle, son todos os xacementos que están no plan básico de Galicia, intentei quitar todo que non era prehistórico. O sea, hai cousas que posiblemente sean porque o fixen casi a man. Pero para que vos dedes conta, o sea, do número de xacementos prehistóricos, petroglifos, mamuas e todos os asentamentos que foron aparecendo no Morrazo. Co cal é un lugar bastante traballado, non sei se tan estudiado, iso non o sei. Tería que decirlo a outra xente, pero bueno, que se traballou, digamos, bastante no tema. Regueiriño está aquí, este puntiño de aquí, creo que vamos a ver ahora aquí. Bueno, esta é unha noticia que salía na prensa nesa época. Bueno, esta xente traballa sobre todo na década dos 70-80, con prospeccións, fan algún tipo de intervención. Antón Costa atopa Regueiriño no ano, bueno, no 75, principios da década dos 70. Bueno, salía bastante na prensa, como podes ver, isto de un artigo de prensa que xa non recordo. Regueiriño xa atopa, como podedes ver aí, no, bueno, eu vou como Ana ao final, nunha vertiente que cae do monte Sasán, que é un monte, os que conozcades esa zona, que é moi abrupta, que cae cara a ría de Vigo, ¿no? E Regueiriño está nesa última chanzo, digamos, desa ladeira tan abrupta. Na parte superior hai outros dous xacementos moi míticos, que son estes que tedes aquí, que son Chan dos Carrís e Fontela, tamén coas mesmas características, pero con material distinto, posiblemente de épocas posteriores. Cando nos chegamos a Regueiriño, no ano 2003, nos vamos polo tempo porque se vai a facer autovía, o corredor do Morrazo, ¿no?, que iso, bueno, xerou unha serie de intervencións. Esta, digamos, que era a primeira, nos éramos casi o kilómetro cero, ¿no?, porque salía dai a autovía. Vedes que estamos moi perto da Ponte de Rande, podedes ver nesta a caída, a pendente tan abrupta, isto é bastante importante para poder entender logo todo o que vos vou a contar. É unha pendiente, unha ladeira bastante pronunciada. E cando chegamos ali, bueno, todo o xacemento máis ou menos era este. Aquí se lle quitáramos nesta foto as árbores, pero Regueiriño no xacemento, iso que se atopa no ano 70 e pouco e que se escava, se fan unhas intervencións moi pequeniñas por parte desta xente, investigadores dos que falábamos antes, se fan unha serie de intervencións que en realidad, bueno,
Foron moi pequenas, non están publicadas, solo a última que fixo Antonio de la Peña, pero na que foi aparecendo material, pero non aparecían estruturas claras, non? Ese era o contexto do que nos partíamos tamén. E logo, bueno, o estado de conservación do xacemento era moi complicado de definir, que é unha das primeiras cousas que hai que ver, non? Cando chegas ali, como está isto, que nos vamos a topar. Que pasaba con Regueiriño? Bueno, aparte desa pronunciado pendente, Regueiriño foi, aí hubo unha canteira, de feito, unha das zonas tuvemos que levantar unha caseta, un transformador. E cando se fixo a Ponte de Rande, ao principio dos anos 70, se sacou grava de aí, foi unha zona de quitar grava desa zona. E logo, finalmente, bueno, o de sempre, piñeros eucaliptos, que tamén os tuvemos que quitar daqui. Co cal, o xacemento en sí xa estaba bastante, bastante afectado, digamos. Aquí tedes unha topografía que fixemos nese momento. Esta é a zona na que vamos a excavar. Esta é unha das valgadas moi pronunciadas que hai. E aquí hai outra que iremos vendo a medida que sacamos os depósitos. Vale, e o vamos a ver agora. Vale, o primeiro que facemos, neste caso, tamén teño que decir que en Regueiriño non se mete a pala, en Montebusel sí. É dicir, son dous xacementos levados con dúas metodoloxías bastante distintas, pero porque o propio xacemento requería de metodoloxías distintas. En Regueiriño empezamos limpiando os perfis da estrape, desa pala, pero que está retirando todo ese material que estamos limpando. Bueno, as fotos creo que se ven, bueno, moi pixeladas, pero en fin. Bueno, como vedes aquí, se limpian estes perfis, se vai quitando toda a maleza solta que está, xa empezan a aparecer nalgúns dos afloramentos que solo se veían un poquinho ao principio, empezan a aparecer as marcas de canteira desa actividade extractiva que hubo aí tamén nos anos 50, 60 ou algo así. Vale, a limpeza dos perfis antes de entrar xa nos dá unha primeira, o que chamamos nos unha primeira ventana a secuencia estratigráfica do xacemento. Vale, esta é a parte central do xacemento. Aquí temos o primeiro nivel. Bueno, aquí xa temos a primeira complexidade, estamos aquí, que bueno, un típico solo de Galicia, ¿no? de un horizonte A moi pouco desenvolvido. Neste caso, ademais, temos un horizonte B por debaixo e unha serie de coluvios. Nesta zona, que é esa valgada pronunciada que veíamos antes, aparece isto, que pode parecer unha estrutura arqueolóxica, pero non, isto é o que identificaron os... Non sabíamos que non era unha estrutura, o sea, que non era antrópica, pero bueno, os edafólogos nos confirmaron que é o que chaman un paleocauce, é dicir, por aí corría agua, sabedes que é unha terra moi limosa, só hai en algunhas zonas... unhas pedras de arrastre e tal, pero o resto é unha terra moi limosa e non había nada de material. Bueno, unha vez feita esa primeira limpeza, nos pasamos as sondaxes. Vale, en este caso as sondaxes intentaban dúas cousas. Por un lado, definir a extensión do xacemento, hasta onde chegaba o xacemento, que é un dos grandes problemas deste tipo de xacementos, é dicir, non son visibles en superficie, como os definimos? Pois vamos a intentar definilos con estas sondaxes. Vale, as sondaxes eran moi pequenas, como podedes ver, de dous por un, un por un, había un pouco de todo. Pero se trataba iso, de ver hasta onde chegaba o xacemento e, sobre todo, ver esa primeira, bueno, segunda, máis ben, secuencia estratigráfica. E aquí xa tuvemos nas primeiras sondaxes a secuencia estratigráfica moi variada, pero en casi todo, como vedes, temos moi pouca profundidade a gas nunha zona que é aquí, na que se colmatou. Bueno, aquí hai un afloramento moi grande, co que aquí hai unha sedimentación maior de todos os arrastres aportes de ladeira. Entón, con isto que temos aquí, decimos, bueno, nas ondases aparece material, non diría bastante, pero aparece material, pero non aparecen estruturas. Empezan a aparecer alguna cousa que podría ser, pero non. Pero al ser un sitio tan reducido, se decide abrir en área para ver si hai estruturas ou non, que era o que intentábamos desde o principio. Como non temos estruturas para guiarnos, o que nos vai a guiar para definir esa excavación en área é algo moi simple, que é onde aparecen os materiais. O sea, algo tan simple como este plano que vedes aí, que facemos. Entón, como supoñamos, os materiais se concentran nesta zona.
na mesma zona que se excavaron nos anos 70 e 80 toda esta xente que traballaba polo morrazo. Os sectores de excavación se abren 4, pero en realidad foi un único. Pasa que por cuestións de, bueno, organizativas e como era unha zona pendiente, fomos abriéndonos por partes, pero a documentación, digamos, que foi homoxénea, ¿no? Vale, a secuencia, os traballos de excavación nesa zona, que non foron, bueno, Regueiriño, como os decía antes, non sei se o dicen, era un xacemento como moi mítico na arqueoloxía de Galicia, ¿no? Porque polo material, iso se falou Pilar antes, é un material que nos leva ao neolítico inicial, que non é, bueno, non era moi habitual, sobre todo nese momento, ter xacementos deste tipo, co cal había bastantes expectativas postas nel e nos esperábamos bastantes cousas del. Pero bueno, como podedes ver aquí, a medida que fomos retirando os depósitos, sabedes que aquí hai un montón de tocóns, estes sí que son tocóns de agora, de verdad. E logo estes afloramentos, bueno, que a medida, estas rochas que a medida que se iba abrindo, se foi convertindo nun gran afloramento central. Co cal, nos o que fomos facendo foi ir quitando todos os depósitos, o sea, aquí non se meteu pala, se fixo todo manual, ir retirando todos os depósitos na búsqueda de evidencias arqueolóxicas. As evidencias arqueolóxicas foron, por un lado, os materiais e, por outro lado, estruturas moi, moi endebles. O sea, estruturas que, en realidad, non sabemos hasta que punto poden confirmar a existencia. O xacemento sí que existe, porque hai bastante material, pero sí que os únicos elementos que nos aparecen son estes, os famosos buratos de poste que sabíchedes en xacementos anteriores, pero que en moitas ocasións, como esta, que parecía que podían formar algo en tipo de estrutura, moitos deles que vedes aquí, estes son os perfis deses buratos de poste, e vedes que posiblemente non sexan nada, é dicir, había moita raíz, entón moitos deles chegamos a descartar, ahora veremos un plano, pero a gran maioría, o sea, creo que nos quedamos con 4 como mitísimo que podan ser seguro buratos de poste, o resto non se pode confirmar nada. Aquí tedes uns deles, vale, este bastante claro, que ademais tiña un calzo, e algo máis por aí, estes eran moi pequenos, non o eran. A curiosidade de Regueiriño é que nesta zona que vedes aquí, que é moito máis clara, estamos a nun horizonte B, transición a un C, vale? Aparecen os buratos, van desaparecendo por aquí, que vedes que se oscurece bastante a pesar de que está moito máis baixo, e desaparecen totalmente nesta zona na que aparece un gran columbio de ladeira de arrastre. Que é o que pasa nesta zona? Nesta zona, por aquí, a medida que vamos quitando estes depósitos, vemos que é por onde descurría a agua, vale? Entón, ese oscurecemento desa terra está provocado tamén por ese paso de agua, ademais de a posible desmantelación dun horizonte A, de un paleosolo enterrado que evidentemente non se chega a localizar, pero que, según os edafólogos que estuveron ali, falaban de que podía estar mesturado co horizonte B. O sea, estamos nunha zona de ladeira que é bastante significativa. Veremos agora. A secuencia, digamos, estratigráfica desa que nos preocupamos tantos arqueólogos por entender e por saber que o que pasa aí, en realidad non era complicada. É complicada a formación dese solo, pero non a estratigrafía en sí. Hai un primeiro nivel, como tedes aquí, que é o nivel de revolto, que é este de aquí, no que aparecen, sobre todo, material contemporáneo, que é onde están os restos desas actividades que falábamos antes, extractivas, bueno, de basureiro do monte, o típico do monte, ¿no? De aquí, sobre todo tan próximo a unha pista. Logo hai un horizonte por debaixo, que neste onde aparece casi todo o material, casi todo aparece aquí, e logo volve a ver ese color laranxa que veíades aí, que é onde se supón que están esas estruturas. Isto se repite en todos os sectores, con alternancias, nunha zona o colubio moitísimo máis forte, moitísimo máis presente, en outra, esa limpieza, eses limos tan oscuros da zona central están máis presentes. Esta é unha estrutura das plantas que temos ao final, pero sabedes que tuvemos que descartar todo o que creemos que non son. Esta estrutura que nos tiña tan boa pinta non eran buratos de poste, e nos quedamos con estas 4 totalmente aisladas, que non podemos relacionar con nada máis. Esta é unha das fotos finales da excavación, que aquí podedes ver, bueno, que a medida que fomos retirando todos os depósitos, vale,
se foi convertindo iso nun gran, bueno, afloramento central, vedes que vai crecendo, en realidad quita os depósitos, e todo isto que vamos, o que vamos liberando, a medida que vamos liberando esos depósitos, o que vamos vendo esa gran valgada que hai no centro, ¿no? Que o que provoca bueno, que o que provoca o desmantelamento en parte dese solo, vale, o nivel arqueolóxico está por encima disto, o nivel, eu non diría arqueolóxico, senón onde está o material, que é distinto, vale, o nivel dos buratos de poste sería este, que aquí é moito máis alaranxado, pero que vedes que a medida que se vai para a zona valgada se volve moito máis oscuro, pero vedes que é moi limpo tamén, son terras moi limosas, moi finas, hasta chegar a esta a isto casi final. Logo fomos facendo sondaxes aquí, o material aquí, por suposto, de aquí para baixo desaparece el todo, non hai material arqueolóxico. Logo fixemos unhas sondaxes finales porque todo era exactamente igual hasta que chega o Susabre. O sea, non nos daba maior información. Os materiais, bueno, xa dixo, xa falou antes Pilar Prieto dos materiais de Regueiriño, eran bastante, bueno, emblemáticos, por iso, bueno, que nos levabas en neolítico inicial, en neolítico medio, coa técnica de Boquique, como xa, bueno, creo que de feito pusemos a mesma foto, ¿no? Creo, me parece que era esta. O grupo, o sea, son, hai algo así como 1300 pezas de cerámica. Ah, vale. Vale. Bueno, o material, logo si Pili quere apuntar algo. Pero bueno, o que é máis significativo que é un grupo moi homoxéneo dentro do que volve a aparecer, como xa apareceu ao largo da mañán, dous fragmentos ou tres de cerámica campaniforme. Cerámica campaniforme, iso nos levaría a un momento moitísimo máis tardío, pero que é habitual neste tipo de asentamentos, digamos, que posiblemente se trate dunha recuperación. Aquí temos os tres, bueno, isto é só para que vexades que se fixe unha distribución, a fixeron cando fixeron o estudio de materiales, donde aparecen os materiales para ver se os neolíticos e os bronces tiñan unha distribución distinta, non a teñen, están todos misturados, vale? E o mismo cos líticos, a maioría son restos de talla, como tedes na dereita, pero hai algunha cousa de pulidos, bastantes menos, como é bastante habitual tamén. Bueno, finalmente, só para decir de Regueiriño, bueno, que a forte pendente é a que un pouco fala do sacemento, por iso está como, bueno, moi complexo de escavar, moi alterado, as mostras edafolóxicas que se colleron confirman que é unha zona que está bastante desmantelada, que esa zona na que aparece o material está movida, é dicir, non está in situ, quero dicir, aí hai, se moveu iso. As estruturas son as que hai, nos creemos que pudo haber algún tipo de asentamento ao redor deste abrigo, tampouco era nada, ou sea, era bastante habitual nestes momentos. En todo caso, creemos que se trata dun asentamento tipo habitacional, pero tipo campamento, é dicir, algo moi temporal, posiblemente relacionado cos usos productivos, ou neste caso nos inclinaríamos coa proximidade ao mar, que teña que ver moito cos recursos mariños, que en todo caso, ademais, non atopamos ningún resto relacionado. Paso a Montebusel, que Montebusel é un sacemento, nos vamos a parte de que xa nos vamos a outro lado, nos vamos a un bronce final, é dicir, nos vamos de un elítico inicial a un bronce final. O sacemento totalmente distinto, e o que deu é totalmente distinto. Montebusel é moi conocido polas... polas estruturas globulares que veremos agora, vou ir bastante rápido. Montebusel aparece primeiro no oleoduto, o sea, unha vez máis estamos neses contextos das grandes obras, ¿no? Que é onde se atoparon a maioría destes sedimentos, pero sí que seguimos un pouco eses patróns de emplazamento moi relacionados con petróglifos, con mámoas, que aquí non as teño, pero hai tanto na zona de aquí como na de aquí. Entón, digamos que era unha zona que xa cando se foi co oleoduto, se intentou, bueno, facer unha prospección nesa zona por se aparecía algo. Efectivamente, apareceu primeiro no oleoduto e posteriormente no gasoduto. Vale. Para entender tamén, neste caso, bueno, esta é a pista do gasoduto, aquí sí que se meteu pala, xa se encargou de metela nas obras, pero é bastante importante entender tamén isto.
A pista en Montebusel, neste caso, hai unha pendente, hai unha liseira pendente, bueno, máis que liseira pendente, non é a bruta de Regueiriño, pero sí que a pista, o que chamábamos pista americana, que é o que iso, isto é a pista de obra e isto é a pista americana, que era un segundo rebaixe sobre a pista de obra, para facer a gavia con máis seguridade, a gavia onde se metía óleo ou gasoduto neste caso, vale. Isto o que fixo foi afectar en gran maneira moitas estruturas, porque al tratarse en pendiente e ir cortando desde arriba, o sea, moitas delas non las atopamos así. Bueno, entón isto aquí sí que se meteu pala en Montebusel, se fixo primeiro unhas ondases previas que se estudiou a estratigrafía, o sea, pala, bueno, o que comentaba Iñaki pola mañán, o sea, moitas veces, non sei se meteu pala demais, en algunhas casos posiblemente sí, eu creo que todos temos que entrenar a mea culpa, pero en todo caso casi sempre se metía unha vez que ti tes unha lectura estratigráfica, que ti sabes o que podes atopar. En o caso de Montebusel non xa sabíamos, exceptuando o sector 2, no que non vou entrar porque máis, son restos máis históricos que prehistóricos, sí que tiñamos unha evidencia que era novamente un típico solo de monte en Galicia, unha moi pouco desenvolvido directamente encima dun cé, e as estruturas aparecían todas excavadas nese nivel. Se realiza unha limpeza mecánica e manual, como vedes aí, e se plantexa a excavación no sector 1 e no sector 2. No sector 2, iso que vos falaba antes, que hai un proceso acumulativo distinto, hai unha secuencia estratigráfica distinta que ten que ver con procesos sedimentarios que sellan as fosas prehistóricas, e logo na parte de aquí é onde aparece a concentración maior de estruturas. Que tipo de estruturas? Pois aquí onde sí que temos estruturas nada que ver con Regueiriño, grandes fosas globulares, estruturas de desarrollo lineal que lle chamamos, e buracos de poste. Bueno, a excavación foi bastante peculiar porque as fosas globulares teñen unha característica que son moi estreitas na boca e no fondo. Entón, teñen un ensanchamento así na parte media. Pero tuvemos que cortala nesta sección que vedes aquí porque senón sería imposible excavala. O sea, teníamos que meter, non sei, a Nuno debaixo, teníamos que meter a alguén moi pequeno, era imposible. Pero iso tamén nos ofrece unha cousa que eu creo que é bastante importante neste tipo de xacementos, que ter esta sección, que ter a sección da estratigrafía da propia fosa. Vale, bueno, esta é unha foto bastante característica aquí de Roberto de Montebusel. Esta é unha gavia lineal, esta é unha das grandes fosas globulares. Bueno, como vedes aí, casi todas, esta é unha zona na que aparecen un montón de estruturas e os buratos de poste, logo van como espalladas, vale, pero se concentra sobre todo nunha zona. Que é o que ten de significativo, ademais, esas fosas globulares? Que todas tiñan un revestimento interior, no? para illar da humidade. E casi todas, moitas, as que tiñan a boca, as que non cortara pala, incluso algunhas delas as tiñan na parte superior. Entón, iso fomos reconocendo, tanto nos perfiles, como a medida que íbamos excavando, moitos deses revestimentos foron caindo, e foron sellándose. Agora vemos unha... Entón, a ver, foi un xacemento bastante espectacular para excavar, non? Moi visible. Aquí vos vou a poñer unhas estruturas así moi rápido para que vexades iso, menos dun metro de diámetro, seguimos, chegamos a casi 2 metros de profundidade, sabedes? E aquí vedes todos eses niveles que fomos atopando, non? Esta é a mesma de antes, o Grupo Estratégico Fogo 1, con todas as súas plantas. Aquí se identificades eses revestimentos que aparecían caídos. Este outro grupo estratigráfico tamén bastante singular, si vedes, fijadevos aquí que nesta temos bastantes depósitos, o contrario que nesta ou na seguinte, é dicir, iso foi unha característica que tamén fomos vendo. Bueno, aquí tedes o revestimento tamén, outra que aparece con moi poucos depósitos interiores, pero volve a ter ese revestimento. E sabedes que ao final tiñamos esa secuencia. Esta é unha das de desarrollo lineal, que era, creo que eran 2 ou 3, Esta creo que incluso era, non sei se sería a foto que estaba ante Roberto. Na base temos uns buratos de poste, e aquí o vedes, son estes de aquí que están dibuixados na planta. E logo hai estruturas de menor porte, hai moitos buratos de poste. Outra vez nos volve a pasar un pouco como Regueiriño, pero neste caso sí que hai moitos que se ve que son claramente buratos de poste, e outros non, Esta creo que non, bueno, algúns puse así un pouco variado. Os materiais,
Ese, no, novamente es un estudio de Pilar Prieto, creo que son Mar López Cordeiro e Sofía Quiroga de Sofía Vaqueiro, perdón, do materialítico. Neste caso, para as grandes estruturas estas que excavamos, os amirade os materiais, o sea, solo 429 fragmentos. Creo que neste estudio ademais está tamén os que había, os que foron aparecendo pola pista. Que podemos decir dos materiais? Están moi fragmentados, excepto algúns que aparecen ademais no, identificados no fondo como este de aquí, que están casi, creo que a mitad ou así. Chama atención tamén que este muíño aparece nunha das dos fondos de fosa. Tamén hai unha gran variedade de formas, pero un conxunto en general tamén destaca bastante que non hai nada, creo que solo son dos fragmentos que están decorados, ao contrario que Regueiriño, que había bastantes. Pero bueno, en principio tamén nos levarían a un bronce final. Isto é un pouco a secuencia que nos imaginamos de unha vez que se abandona o xacemento, porque nos en realidad non excavamos o xacemento, nos excavamos o abandono. Iso os arqueólogos non deberíamos de olvidarlo nunca. Nos excavamos o abandono dese xacemento, co cal sempre é máis difícil de interpretar. Esta sería unha posibilidade, é dicir, se abandona, se marcha, se vai caindo, se vai colmatando. Algúna delas posiblemente foi así, pero os estudios, tanto as analíticas que fixemos e tal, nos dicen que posiblemente unha vez que se abandona, o sea, o primer selado desas fosas posiblemente fose intencional. Vale, en algunhas delas nas que había un material no fondo e que teñen dous ou tres niveles por abaixo, esas seguramente foran intencional. Coas columnas de mostras que se recolleron, agora non vou parar cos temas de mostras e tal, tampouco os vin así con moito detalle, pero bueno, tamén falaban diso, como que hai dous momentos distintos, ¿no? É dicir, eles se marchan polo que sea, utilizan iso como liso, tal que falaba creo que María hoxe pola mañán. Esa fosa está amortizada, botamos liso, nos marchamos, e logo hai un segundo momento que é un momento de proceso natural, é dicir, eu non atapo del todo, eu adeixo así, e logo iso todo un proceso natural posdeposicional que falábamos antes. Nese sentido, a mostra única que hai, que é unha datación de 1200, creo que 1400-1200 BC, está collida aquí. Vale, eu aí, o sea, creo que é unha das estruturas ademais que se fixo na primeira intervención, a que estaban creo que Iñaki e Roberto. Eu esta mostra collería con pinzas, porque si o sellado das fosas foi así, os depósitos de arriba posiblemente sean moi posteriores ao abandono do xacemento, co cal o millor tendríamos que irnos un pouco antes. En todo caso, eu apunto, que se apuntou pola mañán, que dixo, que empezou dicindo Pilar e logo o resto apuntaron, neste tipo de xacementos hai que datar moitísimo máis do que viñamos facendo, porque en realidad non se databa. É dicir, unha datación en todo isto non nos pode servir de para confirmar que tipo de xacemento, a cronoloxía. E isto xa por último, por aquí... bueno, este é dunha publicación que volvei de poñela, esta tamén, que creo que debusou da arqueoloxía das plantas. Bueno, fixemos un conteo, digamos, da capacidade que tendrían estas estruturas, que sabedes que é bastante. Estes asteriscos queren decir de estruturas que incluso non chegamos a acabar, vale, o sea, serían incluso maiores. Co cal, para aventurar, bueno, esta nos gustou bastante porque creemos que se parecía bastante ao que nos excaváramos. En todo caso, nos desde un primer momento falábamos de almacenamento de cereal. As analíticas de polen que se fixeron posteriormente dicen que non hai suficiente, hai restos de polen de cereal, pero non o suficiente para este tipo de estruturas. Eu iso creo que habería que velo, porque si estes sitios logo foron utilizados como liso, ademais, e igual foron limpados previamente, bueno, son temas que habría que ver con un pouco máis de calma, ¿no? que non está moi claro, pero bueno, o estudio de polen dice que eles creen que non sería un almacenarse para cereal. Igual que cando en Regueiriño falábamos dun campamento, de algo moi puntual, aquí evidentemente con este tipo de almacenarse temos que falar xa de sitios, de unha ocupación máis prolongado no tempo. Nos inclinamos por pensar que se esa
se sa como un ciclo de abandono, ocupación, abandono, recuperación, que vayan aí en momentos tamén relacionados con usos productivos. De feito, as analíticas de polen tamén falan de zona de pastos, tal, o sea, podía estar relacionado coa gandería, pero en todo caso, bueno, se supón que estamos casi ás portas de, no, do cambio para a idade do ferro. Estamos en asentamentos que si sí son efímeros nas súas estruturas, digamos, pero que nas súas estruturas sobre a superficie, pero sí que xa nos deixan unha huella, digamos, muitísimo maior da que podíamos ver nos asentamentos anteriores. E ora creo que sí. Moitas gracias pola atención. Creo que son...